Un día como hoxe, hai 25 anos, sacamos este disco, A Irmandade das Estrelas. A Irmandade das Estrelas, un disco que marcou un auténtico fito na historia da música galega. Lembras aquel Negra Sombra, con Luz Casal, Lela, con Dulce Pontes, os Chieftains, tantas cousas. E sobre todo, do que estou máis contento é de ver, Galloso, xente xoven neste país, en Galicia, que ten esa mensaxe, verdad, da tradición, de facer cousas novas dentro da tradición. É maravilloso. Isto está vivo e Galicia sigue sendo universal. Bueno, pois con todo ánimo, A Irmandade das Estrelas, 25 anos. Iso sí que é un agasallo para toda Galicia nun día tan especial como este da nosa terra, do Día Nacional de Galicia. Bueno, Carlos, creo que preguntarche a ti que é Galicia na túa vida e este día en especial, creo que está todo dito ca túa obra, claro, pero bueno. Fíxate, cando comenzamos este ano, que ti estabas precisamente na tele, fixemos aquela experiencia, aquel vídeo con artistas, verdad, de todo o mundo. Estaba todo o mundo confinado nas súas casas. Fixemos unha chamada dende Galicia a artistas de todo o mundo e todos eles responderon a chamada. Aí estaba, ademais, dun xito xeneroso, todos eles, dende Julio Iglesias, Alejandro Sanz, lembras, artistas de Galicia, Fon Román, Iván Ferreiro, Amaral, a Orquesta do Pórtico da Gloria, todos os mundos, todas as xentes confizadas, tocando dende a casa, gaiteiros de todo o mundo. Iso é Galicia. Galicia que cando faz esa chamada, a xente está aí. Esa irmandade no mundo, non hai país como este. Bravo. Carlos Núñez, esta noite, vamos para lá, porque se hai alguén que é capaz de facer soar os instrumentos e os instrumentistas do Pórtico da Gloria, ese é Carlos Núñez. Moi boas noites, familia, como estamos? Grazas por estar aquí con nós. Bueno, pues vamos alá, querido Carlos. Escoitamos eses músicos do Pórtico da Gloria nun ano tan especial. Fixadevos, na Catedral de Santiago, cando entramos na porta principal da Catedral de Santiago, está o Pórtico da Gloria, verdad? Cos 24 ancianos do Apocalipsis, eses instrumentos da Idade Media que foron feitos polo Mestre Mateo no século XII, o sea, hai 800 anos. Eses instrumentos agora estamos a darlles vida e ides escoitar o que foi o himno dos peregrinos de Santiago na Idade Media, o Dum Pater, fermosísimo. Carlos Núñez.